Aparcar é tamén cada vez máis difícil, sobre todo nas vilas turísticas que se enchen no verán, por iso cada vez máis concellos apostan por crear aparcadoiros disuasorios, eses aparcadoiros nas aforas, para que non haxa que entrar no centro. En espazos reservados ou en segunda fila para facer algunha xestión en localidades costeiras como Ares, aparcar na rúa é misión imposible. Yo estoy trabajando, pero mira, mira cómo estoy aparcando. En verano es día a día, es lo que hay. Ares multiplica por dous a súa poboación no verán, con segundas residencias e coa coincidencia dunha praia moi concorrida en pleno casco urbano. Que en calquer sitio turístico hai as dificultades que hai, pero a xente ten que comprender que este é un pueblo que pasa de 5.000 e pico, 6.000 habitantes por catro veces. Se junta mucha gente en Ares este fin de semana. ¡Puh! Mi madre, yo no sé a dónde van, yo creo que van a Mugardos a aparcar. A solución non é doada. Entre as medidas para conciliar os dereitos dos residentes e dos visitantes está a posta en marcha de zonas reservadas. E a zona verde para os residentes, bueno, en casi todas as calles están para xente que vivimos aquí. Y aunque vivas aquí de segunda vivienda no tienes ventaja ninguna, porque aquí también se paga contribución. El que tiene una vivienda aquí paga contribución aquí. Pues no, hay que venir aquí a empadronarse fíjate tú. Antes los que trabajábamos aquí en Ares firmábamos una autorización, dábamos nuestra matrícula y podíamos aparcar en zonas de residentes, y hace como unos 4 o 5 años lo quitaron. Y ahora, claro, no podemos aparcar ni en residentes o zona azul, sí podemos, pero bueno, tampoco es que haya mucho sitio. A alternativa pasa por habilitar aparcamentos disuasorios para deixar o coche fóra do centro urbano. A Xunta de Galicia e o Concello de Ares van colaborar para reordenar todo este espazo e crear un total de 216 prazas de estacionamento. Temos que concienciarnos que hai que aparcar un pouco lexos, é como cando vas a outro lado. Non chegas a un sitio e xa aparcas aquí, pois é así. Novas alternativas de mobilidade para conciliar as necesidades de residentes e visitantes.